Profiler, más noches de sueño tranquilo. Profiler, la nueva referencia contra el mildiu de la vid que gracias a su acción prolongada aporta una protección completa a racimos y hojas, proporcionando una tranquilidad absoluta al viticultor, a la exportación y al ambiente. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Bayer. Distribuido por Agroquímicos Carballa. Pídalo en su establecimiento habitual. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Aga e Fertimón, é bon. A los franceses les encanta con... Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Ridomil Gol MZ funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil Gol MZ é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso as medras posteriores. Ben formulado coa nova formulación Pepite, moito máis sinxela de medir e mesturar. Ridomil Gol MZ, o funxicida. É un produto de Singenta. Máis información na nosa web. Estamos agora nun momento, estamos a principios de abril, co cal este ano con respecto aos anteriores o que estamos vendo é que vai un poquinho adiantado, non? Por un lado, estamos vendo de que faltan horas frío, este inverno foi relativamente máis cálido que un normal, co cal o que estamos vendo é de que hai moita diferencia entre a gomeriza, hai algunha que vai moi adiantada e hai en cambio outra que vai máis atrasada. Hoxe vamos a ver, a intención é enseñarvos dúas fincas donde vamos a poder observar ese detalle e aparte fixemos, ao ser unha cooperativa, pois hai socios que podan un pouquiño antes e outros socios un pouquiño despois. Normalmente damos a recomendación, Viña Almirante dá a recomendación de podar nos meses de xaneiro, principios de febreiro. Este ano podemos vernos que os que podaron un pouquiño máis cedo, finales de decembro, principios de xaneiro, a gomeriza xa medrou, xa ten os crecimientos, vamos ver, de 40, incluso 50 centímetros. En cambio, os que podaron máis tarde, pois estamos vendo de que a gomeriza, pois, as vides ainda están, as yemas ainda non saliron, ainda están salindo con os pequeniños, unha folliña, dúas folliñas, co cal que estamos, foi unha das recomendacións que estamos facendo, xa levamos anos neste tema, de que nas zonas onde haxa problemas de xeadas, pois facer por podar tarde. Con eso que imos a facer, o que non salir eses gromos, pois ainda que veñen as xeadas non nos vai a facer non nos vai a queimar. Imos ver despois onde xa se ven perfectamente 2 racimos, 3 racimos nos gromos, co cal, se agora mesmo ainda queda todo este mes, que é mes de abril, co cal ainda pode vir moito frío, e obviamente aí se chega a pasar algo, obviamente os estragos van ser grandes. Agora mesmo estamos no dilema en que xa esta semana pasada xa apareceron algunhas manchas amarillas,
houve uns días aí con temperaturas suaves ou relativamente un poquinho altas, houve humedad, co cal sí que é verdad que apareceron manchas amarillas. Cal é un poquinho a recomendación que se debe facer ahora mismo? Pois un poquinho o que vai recomendar principalmente Viña Almirante vai ser aquelas parcelas onde a gomeriza xa teña eses 20-30 centímetros ou maiores, pois sí que sería recomendable dar un primeiro tratamento para o mildeu. E en cambio as outras, nas que están un poquinho máis atrasadas de momento, pois esperar polo menos hasta a semana que ven, bueno, iremos vendo a evolución. Estamos nun mes no que o mildeu non é o mes típico de haxa problemas co mildeu. Pode ser puntual, pero ao haber ainda esas noites frías, digamos que o ciclo do mildeu vai moi despaciño. Co cal, ahora mismo, a recomendación principal é esperar a ver a primeira mancha amarilla, a primeira mancha de aceite, e unha vez que se ve esa primeira mancha, pois aplicaríamos. Para iso, que se debería facer? Un viticultor profesional que debería facer? Visitar as fincas. Obviamente, estamos, os viticultores teñen un aporte económico para as súas fincas, co cal teñen que estar pendientes do que pasa na súa finca. Deberían de estar visitando as fincas, e mentre non aparezca a primeira mancha amarilla, pois non se aplicaría. Non como se fixo hasta non fai moito de empeza Xan, e a conta de empezar Xan o Pericán, empezan a tratar todos. Non hai por qué, porque estamos vendo no que vai pasando os días, van pasando as semanas, e hai moitas fincas no que non teñen a necesidade ninguna de dar aplicación. En Viña Almirante xa levamos uns anos traballando co tema das feromonas. As feromonas o que nos fan, e vamos idelas ver despois, eses difusores que estamos poñendo, o que sale dai é unha sustancia. Esa sustancia que vai a facer que as polillas macho van a oler e non van a saber onde está a femia. Co cal, ao non saber onde está a femia, non hai cópula, as femias non quedarían fecundadas, co cal van a salir, as femias van poñer huevos estériles, co cal non vai haber o que é o típico verme, o que é o verme da uva. Con eso que, por un lado, controlamos o verme, e por outro lado, pois, temos en gran medida moi ben controlado o tema da botritis, que principalmente entra por a mordedura dese verme. Co cal, desta maneira, aforramos en insecticidas, non se aplican insecticidas, e tratamos de non tampouco aplicar botricidas. Ahora mesmo sería, ao traballar co tema das feromonas, pois estaríamos no mes de estar poñendo as feromonas. No solo, ahora mesmo, imos ver ahora mesmo estamos nesta finca, como ides ver, está labrada, aquí incorporouse, abonouse. Nesta finca o que se botou foi solamente materia orgánica. Na seguinte ides ver que está con erva, está desbrozado. A recomendación, a analítica de terras. Vemos, Viña Almirante levamos xa desde os inicios con programas de abonado, no que facemos analíticas cada 3-4 anos, facemos analíticas a todas as fincas. Con eso que estamos vendo, de que os viticultores están gastando menos en fertilizantes, aplicamos solamente o que necesitan, as producións mantéñense, co cal é un poquinho beneficio para o viticultor e un poquinho beneficio para a sociedade, en canto a que tampouco non se contamina, non estamos ao lado dunha conca dun río, e a contaminación tanto de aguas como de terras obviamente é menor. Aquí neste caso solamente foi esterco. Por qué? Porque a conta da analítica, pois, veunos que a necesidade era solamente de materia orgánica. Sí, a verdade que xa se ve a simple vista a gran diferencia, tamaño de brotes xa de 30, 40, anos de 50, e algún ao mellor xa chega a rondar os 60 centímetros. Foi podada a finales de decembro, principios de xaneiro, e, bueno, tamén é verdade que esta zona pois, é unha zona onde está moi ben orientadiña, o suelo tamén é moi arenoso, é unha zona, digamos, que tamén hai que dicilo, con diferencia a outra, mellor orientada, non? E así a todos seguimos vendo pois a falta de hora frío, hai uns brotes que teñen moi grandes e hai yemas que ainda están con os brotes pequeniños ou ainda non brotaron, pero bueno, vese que a diferencia é sustancial. Despois podemos comentar o tema do chao, aquí non está laboreado nin este ano se lle botou nada por o que falábamos antes. En principio o suelo aquí está equilibrado, co cal aplicouse fai 2 anos abonouse,
e agora hasta dentro de 2 anos máis nos faremos a seguinte analítica de terras, co cal esperemos. O que estamos vendo e podedes despois observar, hasta temos plaga de caracoles este ano, entre que non veu frío e pola humedade que estamos tendo, pois vemos os caracoles entre a cepa máis os postes, ou incluso algún xa está comendo nas follas, o cal é un pouquiño tamén a ter en conta, a vixilar e a controlar a plaga destes caracoles. Principalmente, onde está o problema? Nas plantas novas. Porque a planta nova sale un gromiño pequeniño, claro, ese gromo non é ben que o coman, senón obviamente perdemos a medra da cepa. Agora mesmo aquí estamos en momento xa de poder aplicar un produto fitosanitario, obviamente xa hai o suficiente grandor e xa hai masa vegetal para poder facelo, e a recomendación é aplicar un produto sistémico, principalmente para ter ao estar medrando a planta o zume hai moito movimento, e a aplicación dese produto sistémico fai que ese produto se poida mover por toda a planta, incluso iría hasta nas medras. De principio aquí non é unha zona propensa a xeadas, así é todo. Se viñera un ano dos que sería un poquinho anormal, obviamente aquí o daño sería moi grande, porque xa ben vedes que xa se ven os que son os racimos. Hai dous, tres racimos que están totalmente expostos a queimadura das xeadas, co cal, obviamente, se non afecta a xeada, esta é unha finca a ter moi en conta, pero se chegara a afectar, obviamente, sería unha desfeita. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. Viña Almirante é unha das adegas da denominación de orixe Rías Baixas que tamén traballa co caíño branco. Ademais, nunha das parcelas, a cooperativa decidiu probar diferentes tipos de poda de xeito experimental na procura do sistema que dea os mellores resultados na variedade. Vai un poquinho máis atrasado en comparación co albariño. E tamén estamos aí con un tema de diferentes podas para ir probando. E, un poquinho de momento, pois, a hora de, por exemplo, ahora se quixéramos dar os tratamentos fitosanitarios, de momento ao caíño non lle farían falta. Non? Un pouquiño é facer esos diferentes tipos de poda, tanto en largura de que é de vara, como no número de yemas en todas elas, a intención é de que haxa 80.000 yemas por hectárea. Non? Co cal principalmente vai ser no que é na largura das varas e no número de varas. Co cal é un pequeniño ensaio que facemos aquí na cooperativa, pois para un pouquiño, pois ser un pouquiño máis óptimos na produción do caíño, tanto en cantidade como en calidade. Aquí ahora mesmo estamos no que sería un pouquiño a poda normal, con máis ou menos hai 12 varas e cada vara con 8 yemas, 9 yemas. Bueno, aquí estamos noutro sistema no que, a diferencia do anterior, xa vedes que as varas que deixamos son pequeniñas, de 4 ou 5 yemas, e a diferencia do anterior, que este aquí hai sobre 20, andamos entre 18, 20, 22 varas. No? Co cal, aquí o que supoñemos é, obviamente, que aquí vai salir moita jomariza, un dos problemas que vai ser de que hai que andar despampanando e quitando os netos e demais, pero vamos ver a ver se despois dese traballo, a ver como temas de calidade, de ventilación, como melloraría este sistema. Obviamente, que poderíamos ter así a simple vista un interés sobre este poda, que é moi fácil de facer, moi rápida. Vedes que non ten ningún ataxe, co cal sería a hora da poda un tema importante en tema de coste de poda. Un pouquiño é o que vamos ver, a ver se realmente se nos compensa este aforro de poda, se nos compensa despois na cantidade de uva que vai dar esta cepa e na calidade que hai.
vai ser un tema de analizar os costes. En este caso, a poda que se realizou é a seguinte: vedes que aquí as varas son máis grandes que as anteriores, co cal aquí leva as cepas menos varas, pero máis grandes, varas de 14, 15, 16 yemas. Neste caso, as varas, digamos, máis grandes da cepa son as que están no que é no medio dos cordóns. As que son as exteriores sigue sendo unha vara normal, porque obviamente hai que deixar o espacio para que caiga a gomeriza e demais. De principio, que a ventaxa pois, debería de ser o tema da produción. Outra cousa é o que falábamos antes, isto necesita varias ataxes, para que vedes que son varas grandes, por exemplo, aquí metimoslle un ataxe 2, 3. Claro, facerlle isto a todos eles, pois obviamente leva un pouquiño máis de tempo, pero bueno, vamos ver se despois co tema da ventilación e se os racimos aquí si tamén podemos dicir que van quedar máis mellor distribuídos, co cal a ver se o tema da ventilación e aireación pois hai menos problemas cos fungos con elas. Bueno, aquí estamos noutro sistema de poda, en concreto é podouse da maneira contraria á anterior, é dicir, aquí no medio do que é a parra fixos as poda máis corta e no exterior varas máis largas. Con isto aquí que pretendemos, bueno, a intención de facer ese modelo que é? Pois dar conseguido como se fose outro pasillo no medio. É dicir, teríamos unha parte da vegetación neste lado, aquí habría unha ventilación clara e aquí habría o outro cordón. O cal, bueno, pois é outra opción para saber a ver como resulta. Facilitaría un poquinho aireado e, claro, obviamente, o aireado principal desta zona, non? Despois, aquí o único que habría que facer de unha maneira clara é finales de julio, principios de agosto, facer aquí un despuntado polo medio e non hai problema aquí de caixa racimos ni nada, faríamoslo, digamos, unha maneira rápida e fácil. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Profiler, la nueva referencia contra el mildiu de la vid que gracias a su acción prolongada aporta una protección completa a racimos y hojas, proporcionando una tranquilidad absoluta al viticultor, a la exportación y al ambiente. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Bayer. Distribuido por Agroquímicos Carballa. Pídalo en su establecimiento habitual. Ben, pois con este estado de emerxencia e este estado de alarma, pois está sen produción. Campo continúa todo igual e produción en bodega estamos aproveitando, bueno, levando un ritmo máis ou menos normal, non? Claro, a parte comercial, lóxicamente, nesta situación é a que non require agora esforzos, non? Pero, bueno, mantemento, vigilancia, ao ser unha industria agroalimentaria, parar non paramos, pero claro, o ritmo non é o mesmo que se estuveramos disfrutando ahora mesmo dunha Semana Santa con todas as súas consecuencias, non? A de Gaviña Almirante en Portase, un exemplo máis da sacudida que a crise derivada do coronavirus está a provocar no sector vitivinícola galego, máis aínda ao coincidir cunha das épocas máis fortes do ano para a hostalería e o consumo, a Semana Santa. A ver, é moi preocupante para todo o mundo. Cando hai un parón deste tipo e de repente desaparece o tempo, pois ese tempo é perdido, non? Habrá un reinicio de actividade, eu creo que vai a ser forte cando se dé, pero, bueno, o feito de perder unha das tempadas, o sea, aínda que Rías Baixas cada vez é menos estacional, pero, bueno, perder a tempada de Semana Santa, a nivel turístico hai en certos mercados que afecta moitísimo. Baleares afecta moitísimo, mesmo en Galicia na Mariña afecta moitísimo e, bueno, é un tempo que, bueno, habrá o que solventar, pero é irrecuperable, é unha oportunidade perdida. No seu caso, as restricións que chegaron coa alerta sanitaria non afectaron únicamente as vendas. A Adega ten en marcha un proxecto de ampliación que agora terá que agardar. Estas continuas interrupcións non fan máis que retrasar o proxecto para ter todo na man e todo acorde ao proxecto presentado e ao plan de inversións, non? A parte, o mesmo día que empezaban as obras físicas na adega, pois decretouse a ampliación das actividades que se paralizaban, non? A de construción. E é retraso sobre retraso e sobre retraso tivemos un pouquiño de mala sorte, porque además é un plan ambicioso e, bueno, é un plan moi maduro tamén, non é que o poida rechazar por un parón de 15 días, pero isto non é un parón de 15 días, non, isto é algo que che vai afectar na
na estrategia anual e vamos ver como salimos un pouco desta, pero bueno, está un pouco controlado, pero bueno, supón máis retrasos. O sea. Hai algo máis de 20 anos que Viña Almirante comezou a súa andaina. O que arrancou sendo un proxecto case entre amigos conseguiu superar a crise económica e agora colle un novo pulo que xa lles reclama unha ampliación importante das instalacións. Estuvemos aí nun impás varios anos e agora vemos a necesidade que nos fai falta o doble de espacio, non? Para procesos productivos, para almacenaxe, para temas de comunicación da adega. Fainos falta moitísimo máis espacio do que temos para mellorar todos os procesos e entonces acometemos un plan de inversión bastante agresivo, non? Deixamos pasar, eso sí, certo tempo. Non andivemos nunca con pequenas reformas e pequenos aumentos porque considero que é un gran error e na práctica vamos a facer un proxecto completamente novo e máis grande incluso co que tiñemos. A máis de 10 anos vista, non é unha obra menor, senón que é unha obra estratégica para un desenrolo a largo prazo. Uns plans que se apoian na calidade dos seus viños e que colleitas como a do 2019 permiten levar adiante. Eu creo que moi boa, a verdade. Levamos uns anos unha progresión bastante lóxica e bastante homoxénea, pero eu creo que con respecto ao do ano pasado pois ten un puntiño de mellora. Eu creo que mellor foi unha cosecha un poquinho máis reducida. Ben é certo que aquí en Portas tivemos un 11% de merma solamente, casi a terceira parte menos que outras zonas, outras subzonas e outras partes da DO, e estamos prácticamente na mesma produción, pero eu destacaría a fortaleza aromática que teñen os viños desta añada 2019. Sí. Aínda que xa hai viño de Viña Almirante no mercado, dende a adega están a apostar polas elaboracións diferentes, con caldos de garda que demostran que teñen un percorrido longo e interesante. Tes na feira de Prowein de Alemania, que xa ven moi cedo, non? En marzo, xa a principios de marzo xa temos, facer a presentación, digamos, mundial, non? O sea, e aí estás con importadores de todo o mundo e digamos que aquí o salto de añada prácticamente sería agora en Semana Santa, non? En Semana Santa facer a presentación, que además coincidenos tamén ca Feira Nacional, coa de Gourmets, e agora sería o salto lóxico. Eso sí, estos son viños de garda, entonces tes clientes que che están consumindo viños atrasados, estás facendo elaboracións especiales de viños de añadas anteriores, 17, 18, que están perfectamente no mercado. Algún ainda non saleu incluso, o sea, desas añadas, non? E pois hai outros mercados que requiren unha celeridade que, bueno, pódese poñer en dúbida tamén, non? Porque son estes viños xa que saen en Navidad coa añada nova e por algunhas cuestións contractuales, pois algún viño 2019 xa está no mercado, sí. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A pandemia do coronavirus e as restricións do estado de alarma golpean con forza o sector vitivinícola galego. O peso das exportacións e a dependencia das vendas na restauración afonda nos problemas das adegas. Hoxe o conselleiro do Medio Rural quixo coñecer de primeira man a situación. O sector do viño galego é un sector moi dependente do canal de restauración, do canal Oreca, e nestes momentos pois asistimos a unha caída importante das ventas. O que trasladamos é unha mensaxe dentro da situación na que estamos complicada de tranquilidade e, sobre todo, que no corto plazo non se produzca ningunha situación que dañe irremediablemente ou irreparablemente o sector. A nivel económico, unha das medidas da Xunta de Galicia é a que permite ás adegas adherirse á nova liña de financiamento do Goberno autonómico. Dende este xoves, o colectivo autónomo galego poderá solicitar estes apoios para pagar salarios, facturas, alugueiros ou impostos. Foi trasladarlle tamén as denominacións de orixen a recente aprobación da liña de liquidez do IGA
IGAPE, si é necesario facer algunha especificación desa liña de préstamos avalados ás bodegas, neste caso as destilerías ou os propios viticultores, porque teñen as súas propias especificidades e o que queremos é que, efectivamente, eses cartos, eses préstamos avalados, poidan chegar tamén ao sector. A orde está dotada con 30 millóns de euros e permitirá a mobilización de 250 millóns en préstamos entre o tecido empresarial galego. A liña avalará entre 3.000 e 200.000 euros de importe por cada negocio e os beneficiarios disporán de ata 4 anos para devolvelo. Ademais, a Consellería traballa na flexibilización dos requisitos para as diferentes subvencións. Que estamos traballando xunto co organismo de xestión para poder flexibilizar eses requerimentos das subvencións para que non haxa posibles sancións por incumprimentos ou que se algún decide pois non seguir adiante coa subvención, pois que non teña ningún tipo de penalización. Tamén é claro que hai subvencións de promoción nas que algúns cartos xa estaban adiantados e non se van poder cumplir, entre outras cousas porque hai ferias que se suspenderon. Tamén aí lle quisimos trasladar esa tranquilidade de que flexibilizaremos. Tamén mudan e flexibilizan as condicións das axudas de reestruturación e reconversión do viñedo na convocatoria deste 2020. As actas de non inicio que requieren a presencia dos funcionarios vanse eliminar con carácter general, bastará cunha declaración responsable e ao mesmo tempo tamén unha reportaxe fotográfica da finca para que se poida facer as plantacións. No seu caso, se as subvencións eran anuais, vamos a podelas bianualizar para que non haxa ningún problema de posibles, como decía antes, incumplimentos. Ademais, a intención da Consellería é habilitar un apartado na súa páxina web para que o sector poida trasladar as cuestións e preocupacións en materia económica no rural, coa fin de poder tamén informalos das medidas económicas ás que se poden acoller en cada un dos sectores productivos. Ridomil-Gol MZ fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil-Gol MZ é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso as medras posteriores. Ben formulado coa nova formulación Pepite, moito máis sinxela de medir e mesturar. Ridomil-Gol MZ, o fungicida. É un produto de Singenta. Máis información na nosa web. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. O algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Fertimón recomenda Armetil 50, o fungicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o fungicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Profiler, la nueva referencia contra el mildiu de la vid que gracias a su acción prolongada aporta una protección completa a racimos y hojas, proporcionando una tranquilidad absoluta al viticultor, a la exportación y al ambiente. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Bayer. Distribuido por Agroquímicos Carballa. Pídalo en su establecimiento habitual.